Estamos en TUI, en un desayuno informativo, no que imos a valorar a extraordinaria inversión que temos feito no Baixo Miño. Falamos de 62,2 millóns de euros que permitiron realizar nin máis nin menos que 525 obras, crear 721 empregos e tamén 1.800 actividades culturales, sociais, de igualdade ou deportivas. TUI, 13,3 millóns, Tomiño, 18,4, Oia, 5 millóns, O Rosal, 7,7, O A Guardia, 13,3. Estamos a falar dunha inversión que é un 100,9% máis que cando gobernaba o Partido Popular. Esta inversión serviu para facer equipamentos, dotacións, grandes infraestructuras de recuperación do espacio público. Unha grande transformación no Baixo Miño que permite que hoxe haxa moitísimos máis dereitos e moitos máis servicios garantidos.